Moi boas, María. Hola, Creo que María. nestes momentos está chovendo. Imos falar do tempo, non? Porque e é un por tema eso, moi socorrido, sobre todo nos ascensores, cando te atopas con alguén que non coñeces, sí, sí, e incluso cos coñecidos. Vai a día, vai a día que fai. E como vamos a falar do tempo e dos tempos que hai en Galicia, para que a xente non pense que Galicia é unha nube, está debaixo dunha nube perpetua. Pode ser que non sei un momento... A ver, eu lembro cando empezaba a chover en setembro, outubro e remataba en maio e bueno, era chuvia seguido. Pero eso era en Santiago. Eso era en Santiago, sí, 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 porque no, noutras zonas moito... de Galicia non era así. Bueno, entón, pues este libro que se titula Os tempos e o clima de Galicia, publicado por Xerais nunha colección que está sacando nova, leva aínda poucos volúmenes, pero xa temos presentado algún que se chama Básicos de Ciencia. Pois o que queren estes 4 autores, que son Martí, Taboada, Roger e Fonseca, pois é falarnos non só das cuestións habituais do clima en Galicia, é dicir, o habitual é que chova neste momento, que faga tal, senón tamén dos riscos. Dos riscos, é dicir, as cicloxénesis explosivas, do que cambio, pode haber ou non, do cambio climático, pois cousas como por que se forman as nubes ou que tipos de nubes hai, en que meses do ano chove máis, todo o que ten que ver co clima que temos en Galicia e o que nos espera no futuro debido a ese cambio climático tamén. Pois creo que é moi interesante ademais para tamén o que decíamos antes, que non toda Galicia ten o mesmo clima, nin chove en todas as partes iguais, nin as temperaturas e incluso a luz tampouco é a mesma en toda a nosa comunidade. A verdade que aí temos moita diferencia, porque en outras comunidades non hai tanta amplitude en tan poucos quilómetros en un territorio tan pequeno que teñamos tanta diferencia. Bueno, esa diferencia de temperaturas tamén nos dá aínda que parezca mentira, unha forma de paisaxe distinto. Bueno, evidentemente sí. E sobre todo no verán, porque ti ves moitos sitios da costa que ten máis verde, mentras que no interior sempre parece, moitas veces se di, é que parece Castela. Non ten nada que ver con Castela, ainda sigue Castela sendo. Castela sigue sendo de color marrón. Bueno, pois xa saben, se queren coñecer polo miúdo todo relativo os tempos, o tempo que fai, o tempo climatolóxico e tamén o clima en Galicia, non deixen de ter este libro editado por Xerais nos seus básicos de ciencia.